pois logo vos vamos a explicar as bases nas que se base, os seus principios. Vale, xa empezamos a embarullar. Bueno, primeiro darlle as gracias ao Ateneo por facilitarnos este magnífico local, que, bueno, para mí é como a miña casa tamén. E antes de empezar co testamento, primeiro explicarvos que esta asociación, porque claro, non somos unha asociación privada, particular. Esta asociación que ten máis de 40 anos, que foi fundada por este home, Miguel Ángel Lerma, despois de sufrir unha mala morte ao lado da súa nai, axudando a súa nai a morrer. E entonces veu que en España, naqueles anos, nos anos 80, se morría malamente, e entonces lle pareceu convinte crear esta asociación que, aínda que é unha asociación pequena, é bastante forte en Navarra, en Madrid, en Cataluña, en Asturias, no País Vasco. En Galicia somos moi poucos, pouquísimos, e en Ferrol, pois, non sei, nos conocemos todos, me parece, casi todos, os que somos da asociación. Hai 4 anos esta asociación, ainda que antes viña unha muller de Coruña a dar charlas á universidade, pero nós, como tal, pois empezamos hai 4 anos a dar charlas e a axudar a explicar e a cubrir tamén, porque a veces cubrir tampouco, hai según para quen, é bastante lioso, o testamento vital, basicamente. Bueno, decirvos que non recibimos subvencións de ningún tipo, que nos financiamos coas cuotas dos socios, que a mínima é de 50 euros ao ano, e que, bueno, logo isto se axuda a calquera que teña problemas chamando o teléfono, pero que digamos que ser socio pois te dá un pouco máis de caché. Non temos vencellos con ningunha organización política, pero ao mesmo tempo somos políticos no sentido de que queremos cambiar a sociedade e cambiar as leis. Vale. Como vos decía, a finais do ano 24 cumplimos 40 anos. Aí tedes unha imaxe dos primeiros documentos da asociación e no outro lado a revista do noso 40 aniversario, que se fixo como unha recopilación das cousas máis importantes que lle pasaron á asociación. Temos unha páxina web e temos unha revista semestral. A revista semestral despois, ademais o último número ven dedicado ao testamento vital e logo podes levala. Tamén hai do número anterior, pero na páxina web tanto da Federación en Madrid como a de Galicia podedes ter información e tamén temos teléfonos onde se dá asesoramento. Bueno, cales son os principios básicos da nosa asociación? Bueno, pois partindo do principio de que a morte é algo inevitable, e se estades aquí é porque vos preocupa ese tema, porque hai xente que non quere saber nada deso e xa lle resolverán os demais, non? Pero se estades aquí será porque tedes unha preocupación polo voso final. Pois partindo do principio de que unha vida digna merece unha morte digna, rematar con a morte digna, pois aí estamos empecinados desde hai máis de 40 anos en crear dereitos das persoas que se atopan na fase final da súa vida, cando nos atopamos no final da nosa vida. Para eso, para garantir que se cumpla o que nós queremos según os nosos principios, é importante ter asinado o testamento vital. Logo veredes por qué. É un documento moi importante en este sentido que nos vai axudar, sobre todo se perdemos capacidade intelectual. Se nós estamos ben na cabeza ahora ao final, pois non vai haber problema. Bueno, en plan moi esquemático, porque eu tampouco son da sanidade, decir que hai 3 tipos de medicina. Unha, a medicina preventiva, as vacinas, os cribados, como os de cancro, os estudos xenéticos, a curativa, que é a máis normal, de cando nos encontramos mal acudir á sanidade, e hoxe en día a medicina curativa
centra moito a formación dos sanitarios e ademais consigue grandes éxitos, prolongando moitas veces a vida, incluso demais, pero o que falla a veces é a calidade de vida, non prolonga a vida. Pero aínda así, por moito que se prolonga a vida, hai un momento en que xa non pode, a vida remata, e entonces é cando entran os cuidados paliativos. A medicina paliativa ata agora estaba moi pouco desenvolvida. Podemos decir que a legislación sobre este tema é propia do século XX. As leis, como veredes, principalmente saíron a partir do século XX. E esta medicina paliativa é a que se aplica cando non hai unha cura posible, non? Se pode durar anos ou que, según as circunstancias sanitarias ou tamén o desexo da persoa de poñer fin antes ou non a súa vida. E o problema é que a sanidade en xeral, os Sergas e a sanidade en xeral non está preparada para a medicina paliativa. Os médicos moitas veces, os sanitarios en xeral, prefiren dar largas e dicir, bueno, vamos a aplicar, vamos a intentar isto ou outro, cando sabemos a veces que xa non hai arreglo e que non hai moito que facer. Entonces, aí é onde entra pois os cuidados paliativos, e dentro dos cuidados paliativos tamén está a unidade de ADO, que polo visto pois en Ferrol parece que funciona bastante ben, non? Bueno, que entendemos por os dereitos sanitarios no final da vida? Bueno, pois primeiro a liberdade de cada un para decidir. Non é o que queren os demais, non é o que quere a familia, non é o que queren os médicos, é a nosa liberdade para decidir. Normalmente o que queremos é non sufrir, morrer en paz. Outro aspecto que pode ser importante, pois moita xente ter intimidade, outros morrer na casa, morrer no hospital, todas esas opcións que varían según as persoas, son o que marcan os dereitos sanitarios a final da vida. E unha cousa, porque defende a nosa asociación, é que non se prolongue a vida innecesariamente, se a persoa non quere. Claro, todo isto sen supeditado ao que cada un desexe, non? Porque o principal é que os sanitarios escoiten a persoa que está a vivir este trance cando nos atopamos en ese momento. Que tamén hai opción, e é legal, de que se non queres saber nada e que decidan os demais, que os sanitarios decidan por ti, tamén se pode facer, tamén temos dereito a eso. A legislación que rixe os dereitos sanitarios en xeral, despois do franquismo, se organiza a partir da Lei Xeral de Sanidade do ano 86, que é unha lei básica. Ahora, unha cousa é que haxa lei, outra cousa é que se cumpla, vale? Eso o temos claro coa Constitución, coa vivenda, con 40.000 cousas, non? Pero esta lei é a que marca o principio de ter en conta o enfermo, de ter en conta a súa opinión. Antes o médico era o médico, podemos falar dos sanitarios, pero, bueno, a veces os sanitarios, sobre todo nos hospitais, as monxas enfermeiras tamén decidían moito, verdad? Autoridades, sí, como médicos. E atender ao enfermo, que si quere, pois, en fin, máis sedación. Establece que o médico ten que escoitar o enfermo, non ten que impoñerse, ten que escoitalo, dialogar con el e establecer, xa empeza desde aí o consentimento informado, que ahora para calquera cousa pois que te mandan asinar, verdad? Como vos decía, as leis sobre o final da vida empezan xa no século XXI. Antes dixen século XX? Sí, pero... Vale, pois eran as do século XXI. Que a primeira é a Lei de Autonomía do Paciente, que é esta de 2002, e a partir de aí é onde ven toda xa esta cola de leis que vamos a ter a continuación. Amplía, recolle e concreta a Lei Xeral de Sanidade que viña do 86.
Bueno, entonces a lei de autonomía do paciente que di que o paciente o enfermo ten dereito a tomar decisións e ten capacidade para eso, que o médico ten que axudar a tomar decisións. Por exemplo, unha cousa concreta que normalmente non se exixe é que no trance da morte tes dereito a unha habitación individual. Por exemplo, unha das cousas que se recollen na lei da autonomía do paciente do 2002. Normalmente esta lei tamén recolle, por exemplo, o dereito á intimidade, á confidencialidade, que o teu expediente médico non ande por aí, e o testamento vital, que é onde partimos de aí desta lei de autonomía do paciente. Volvo a decir, século XXI, que eu parece que vivo no pasado. Bueno, a partir de aí aparece legislación variada, algún incluso decreto lei, sobre os cuidados paliativos a partir do ano seguinte, do 2003. Vale. E en cuidados paliativos, pois aparece nesta legislación, vai aparecendo xa un catálogo de prestacións aos enfermos terminais, en situación terminal. E a partir desta lei de cuidados paliativos aparece legislación sobre a morte digna. A legislación sobre a morte digna xa depende das autonomías. Entón, a primeira foi en Andalucía no 2010. En Galicia, como vedes aí, foi no 15. Creo que a última foi en Valencia no 18. Entonces, esta legislación nace xa desa lei de autonomía do paciente. En este contexto tamén vos quería sinalar o caso que igual vos recordades da polémica que houve en Madrid entre o conselleiro Lamela e o Dr. Montes, ao que acusou de asesinar a 400 persoas, e non sei se vos acordades, bueno, que? Leganés, en o hospital de Leganés. A este home lle fastidiou a vida, e este home despois, que xa dixo a sanidade, foi presidente de DMD ata que morreu, Luís Montes. E, bueno, que quero dicirvos que estas leis, este exemplo, é que estas leis non se aplican sen atrancos, e desde a dereita se poñen moitos impedimentos para a aplicación destes principios, e logo está a cuestión gremial, de sanitarios, en fin, do poder dos médicos que se sinten que van perdendo o poder. En este cadro que dá a nosa asociación tedes máis pormenorizados avances legislativos, pero bueno, eu creo que marcando eses xa está claro. A partir desas leis vai nacer o testamento vital, que non sei se os saltei antes, me parece que non vos lo dixen. Dixen, vale, entonces seguimos. Bueno, que é o testamento vital? Entonces entramos no testamento vital, vale? No que, sí, como vedes, vou bastante rápido. O testamento vital é o documento que nace desde esa lei de autonomía do paciente, que foi do 2002 e que foi actualizado no 2007. Aí, en esa época era moi complicado presentar un testamento vital, era un follón e, en fin, conseguilo casi era unha heroicidade. En Galicia sale a lei no 15, ademais a curiosidade que foi unha lei que foi consensuada, que hasta votou o PP no Parlamento galego, que eso non ocurre normalmente. E a partir de aí nace o Rexistro Galego de Instruccións Previas dependente do Sergas, que é onde se recollen os testamentos vitais, vale? E que logo veremos onde van poder aparecer. Hai... Ahora que me permito. Non, vale, xa está. Aí está. Xa está. Non, vos quería decir tamén o das aseguradoras privadas, por si me olvidamos despois, te acordas? Sí, tamén pode ser. Antes, a xente das aseguradoras privadas, de Mufaces, de ISFAS e todo isto, tiñano moi complicado. Agora poden facelo, o testamento vital, e o recollen tamén nos ambulatorios, como direi que nos lo recollen os do Sergas. O problema que van ter é que van a ter que andar con ese documento cando vayan ao hospital, porque esta xente non teñen un historial recollido no médico de cabeceira, na enfermeira, e
como temos os que somos nos programas que ten o Sergas, sí, de saúde e todo eso. Eles teñen que andar con el no peto, digamos, e cando van ao médico ou cando ingresan en situación de perigo de morte, pois teñen que decir, mira, eu teño asinado isto e sacar ese documento, porque cada médico vai aí pola súa conta. Vale. Entonces, que é o testamento vital? É un documento no que nós decimos que cuidados médicos queremos ao final da nosa vida. Nel deixamos as instruccións para familias, para chegados e para o persoal sanitario. Podíamos decir que non hai que preocuparse porque agora xa en paliativos te sedan, pero non ten nada que ver, non? Son cousas distintas. Ti aquí dis en que circunstancias queres que te seden, que te aceleren a morte, e incluso que pidas eutanasia, non? En que circunstancias. E claro, aquí cada un o fai según os seus principios e valores. A Conferencia Episcopal ten a súa, hai testamentos vitais en cada comunidade autónoma, uns mellores. Hasta de testigos. Sí, os testigos de Jehová teñen o seu, e ti podes redactar o teu sempre que xa teña a lei. Non tes por que recoller nin este que vos vamos a presentar, que é da nosa asociación, da DMD, según os nosos principios, os Sergas ten o seu, e o que se pretende co testamento vital é facilitar, porque nestes trances, bueno, que facemos con esta persoa? Sedamos, imagínate que estás inconsciente, e entonces empezan os parentes a decidir. Quen decide? O persoal sanitario, a familia? Si ti tes asinado isto, teñese que aplicar os teus valores, nin os dos médicos, nin o da tua parella, nin o do teu fillo. Eso é importante do testamento, que é o que ti queres. E logo tamén quitas presión. En ese momento, a familia xa se sabe o que hai que facer e non estar aí dándolle voltas e deliberando. En xeral se vive como un alivio a última hora de non ter que tomar esas decisións en eses momentos tan fastidiados. Bueno, isto non sei se vedes ben os datos. Non se ve. Non se ve. Está moi pequenito, sí. Bueno, vou resumir. Na actualidade, en Galicia hai recollidos de poboación en idade de poder facer o seu testamento vital. Creo que poden facer desde os 16 anos, pero me parece que se recollen desde os 18. Non chega a 1% da poboación. Pero mirade, os datos empezan no 14, que creo que son os recollidos de antes de que houbera lei en Galicia e o registro, e eran 4.300 persoas. Na actualidade 26.000. O ano do 24 ao 25, bueno, os datos do 26 non os temos, claro. Do 24 ao 25 medrou en 6.000 persoas. En Ferrol medrou moitísimo. O día a coordinadora de traballadoras sociais, que é responsable deste asunto do registro galego de instruccións previas, di que na comarca de Ferrol medrou moitísimo o número de testamentos vitais o ano pasado. Normalmente a maioría son mulleres os que facemos isto. Como sempre. A idade media é máis de 60. En xeral, pois, o 84% o ano pasado, por exemplo, recollían tamén que no caso de aplicarse, de poder aplicarse eutanasia, que a solicitaban, dadas unhas determinadas circunstancias segundo os principios da lei. E que outro dato? Así, o de interlocutor, nome interlocutor o 65%, o representante interlocutor. Logo vos explicamos o que é o representante interlocutor. E, sí, hai tres formas de facer o testamento, que é ante notario, ante testemunhas e ante un funcionario. A maioría ante funcionario, a continuación tamén vos explicamos o motivo deso. E por provincias, case a mitade son na Coruña, un tercio un pouco máis en Pontevedra, e en Lugo e Ourense case nada, verdad? Bueno, me olvido de algo desto. Non. A ver, algo máis, porque xa que non o ven. Non, está ben. Bueno,
Decirvos que unha cousa que notamos a faltar é que o Sergas non fai ningún tipo de campaña. Nada, o sea, ningún miserable cartel nos centros de saúde dicindo: tes feito o teu testamento vital? Pregúntalle á traballadora social. Unha cousa tan sinxela como eso que animaría a moita xente. Pois vou pedir cita coa traballadora social para que me explique que é o testamento vital e como podo facer para asinalo. Eso non o hai. Non hai, creo que non hai maior interés. Non lles interesa. Non lles interesa. Bueno, en que consiste o testamento vital? Que apartados ten? Pois ten dous apartados. Un que son as instruccións, se usamos o vocabulario que usan eles xa nos Sergas para non perdernos, son as instruccións. E outro é a solicitude de inscripción no Rexistro Galego de Instruccións Previas. Isto é igual a burocracia, é dicir, hai que cubrir papeles para que non lo rexistren nos Sergas, vale? Pero o importante son as instruccións, aí poñemos o que nós queremos, como queremos o noso final. Nas instruccións nós vos vamos presentar o noso modelo. Temos aí algúns dos Sergas tamén, por se vos interesa, tamén volos facilitamos. Pero os dos Sergas volos dan tamén a traballadora social cando vaiades a falar con elas, que logo vos explicamos o procedimento. Non sei se queredes que nos paremos un pouco no que é o documento en sí, ou preferides despois ao final, pois a quen teña interés lle explicamos pormenorizadamente en que consiste este documento. Non sei que decides. Non sei. Que decides? Bueno, se Un pouco podías. Sí, que podo. Sí. Non sei se o vades ler ou se queredes que vos repartamos algún exemplar a xente que non sepa como é. Queredes telo diante? Sí, non hai problema. Este é o que presenta a nosa asociación. Xa vos digo, o Sergas ten outro que máis like. Hai bastantes. Sí que hai, me parece que hai como 20, non sei. Me parece que puxen aí o número que había. E despois, se queredes, xa vos digo, levades a revista onde se explica, onde ven dedicada, ademais, esta última revista, o testamento vital. Vale. Non gastedes papel. Pero é distinto este. Sí, este é distinto. Este modelo tiñamos outro ano pasado. Este modelo é novo. Este Por é exemplo, distinto. non teño registrado este. E, bueno, a xente que está aquí que o ten registrado ten o vello tamén. Este é un modelo novo. Mellor. Sí, mellor, máis claro. E eu estou pensando tamén en ir cambiálo, a ver cando fago o tempo. Xa vos digo que se non vos gusta, redactades o voso según as ideas que teñades e vos lo teñen que recoller, vale? Xa vos digo, o único requisito é que xa teña a lei, porque unha traballadora social un día me dixo que, bueno, que había xente que pedía, por exemplo, unha persoa que pedira que cando morrera que a incineraran e que botaran as súas cinzas no Caribe. E que a señora pensou que eso era posible, e a familia que o cría. Eu non o creo, pero bueno, contado por unha traballadora social. Pero non creo que haya xente tan disparatada, non? Non sei. Bueno, veredes, arriba entón, pois hai que poñer os datos normais e dides, pois, coa capacidade de feito suficiente, actuando libremente tras unha adecuada reflexión, se non futuro non podo tomar decisións ou expresar a miña vontade, manifesto que nos meus criterios de calidade de vida e dignidade persoal é fundamental manter unha independencia funcional para as actividades da vida, non sufrir dor física ou psíquica, comunicarme e relacionarme de maneira consciente con outras persoas, non prolongar a miña vida de maneira artificial cando a situación clínica sexa irreversible. Isto quere decir que estás nas últimas, te dá un infarto e te reaniman, sabes?
E logo explica aquí estas situacións, estado de tal, dano cerebral grave, enfermedade degenerativa, é dicir que non nesas situacións que non te prolonguen a vida, que non te metan, sobre todo, a facer a veces o que decimos vulgarmente xudiadas, non? Mira, está xa nas últimas e lle pegan este viaxe, meten no quirófano e logo ten este pulo. O segundo apartado, que o que máis, digamos, problema ten é as situacións de demencia. Moita xente que se fai socia da DMD é porque viviu experiencias familiares de anos, de familiares con Alzheimer e 10 anos así que non é vida nin para uns nin para outros. E entonces, para evitar esas situacións en casos de demencia, que xa vos digo, o que pode traer máis problemas, e en caso de demencia desexo que se cumpran as seguintes instruccións a partir de que a miña situación sexa. E logo aquí se aplica unha escala de Reichel, que di que ten 9, 7, que es el que tiene de 4 a 5, tiene 7 fases. 7 fases, bueno. Sí, a unha é normal, a dúas tamén, despistes da idade, e a partir de aí empeza o que é demencia moderada. A demencia moderada é que me impida vivir só, realizar actividades como cociñar, comprar, sair ás rúas, en acompañamento, usar o teléfono ou coñecer a miña dirección. Isto é a demencia en grados 4 ou 5. A demencia en grados 5 ou 6, moderadamente severa, que me impida ser autónomo para vestirme, para comer, para ducharme, para ir ao lavabo, que me impida ler ou escribir. Ese sería outro grado. Nos propoñemos este modelo e que cada un elixa na situación que lle parezca, e se non, pois, xa te digo, con coller outro modelo xa está. 3. Instruccións sobre as actuacións sanitarias. Nas situacións descritas nos apartados 1 e 2, quero que se leve a cabo unha limitación adecuación do esforzo diagnóstico terapéutico, rexeitando toda medida de soporte vital, tratamentos, cirurxías ou procedementos que contribuyan a manterme con vida, nutrición, hidratación con soros, sondas ou gastrostomías. Es que non sei onde vas. Sí, gastrostomías, marcapasos, o desfibrilador, reanimación, cardiopulmonar, antibiótico, eso é outra, antibióticos, que outro problemilla que suele ocurrir. En situación de límite, digamos, non? Claro. E outra medicación salva necesaria para os cuidados paliativos que me proporcionen benestar e alivien o sufrimento, incluída a sedación paliativa profunda e mantida ata o meu falecemento. Instrucción sobre eutanasia. Xa vos dixen que a nosa asociación estuvo moi vencellada coa loita pola lei de eutanasia, que por fin se aprobou no ano 21, e unha cousa que poñas aquí, outra cousa que che concedan, son cousas diferentes. Unha cousa é poñela no testamento e outra cousa é o proceso que hai que seguir para lograr a eutanasia. E entonces aquí di, considero que o sofrimento psíquico constante e intolerable, incompatible coa miña dignidade, o feito de que algúns padecementos graves, crónicos e imposibilitantes, así como algunhas enfermidades neurodegenerativas ou calquera outra situación irreversible, provoquen tal deterioración da miña personalidade e das miñas facultades mentais que faga que quen sexa incapaz de ter conciencia da miña propia enfermidade, dos meus criterios de dignidade de vida e dos meus desexos aquí expresados e motive que non poida solicitar eutanasia. Porque se ti eres consciente, se ti tes a cabeza ben, isto non se vai aplicar. O que se aplica é o que ti digas, ainda que sea contrario ao que ti tes escrito no testamento. Vale, isto é solo para casos en que perdemos a cabeza. Bueno, e por non lervos todo, pasamos ao último parágrafo de aquí, do apartado 4, que di: se algunha persoa profesional sanitaria se declarase obxectora de conciencia con respecto a estas instruccións, solicito que sexa sustituída por outra profesional, garantindo o meu dereito a decidir con liberdade sobre a miña vida e a miña morte.
E logo ven o apartado 5 que respecto á doación de órganos, de tecidos e isto. Se cubrides este documento, se leva descoberto, que logo vos decimos onde se fai e como, acordaros que nunca se debe asinar nin poñer asinaturas. Eso se fai sempre diante do funcionario, vale? Que é o notario, eso non se cubre. Por outro lado, isto si que temos que pararnos un momento. Por outro lado, está o nomeamento de representantes interlocutores. Quen é esta figura? Esta figura é a persoa de nosa confianza que ten que defender o que nós deixemos escrito neste documento. É dicir, non é o que el queira, eu quero que miña nai siga vivindo, non é o que digan os médicos, non é o que diga el, esa persoa, é o que ti tes aí, o que ti tes neste documento. De calquera maneira, se recomenda, non é obrigatorio nomealos. O nome é rarito, xa vedes, representante interlocutor, o vocabulario xe é superadministrativo. Pero a función destas persoas é importantísima e se recomenda non nomear, pois, non por afinidade, por proximidade familiar ou amistade. Nomear alguén que sepas que ten máis ou menos as tuas ideas e que te vai a respetar. Porque non sei se vos acordades o caso dun eutanasia en Santiago, de que aí xa tiñan data, viña a ambulancia a levar a unha muller e a nai, convencida por abogados cristianos ou un destes, paralizou e xa na porta, pois a levaron, volveron para casa esta muller e estuvo aí sufrindo, bueno, xa por non falar destes últimos casos de Cataluña, non? Pero que por eso vos digo que ten que ser alguén que teña a vosa confianza identitaria, que pense como a vos. Non ten por que ser, porque a veces pois tua nai, teu pai ou teu irmá pois ten outras ideas e ti tens que escoller alguén, falar con el para que te represente, vale? E se non o queres poñer non tens por que poñelo. Nunha xuntanza que fixemos había unha persona que di que non, que ela non quería comprometer a ninguén e que xa vería a ver como lle iba, vale? Pero na nosa asociación recomendamos que se poña. O primeiro que se pon é o representante interlocutor, o que falará por ti en caso de que ti non poidas expresarte. O outro é o sustituto, en caso de incapacidade, de que non estea ou de que teña falecido antes, vale? No que sigue, no segundo parágrafo, hai unha cousa que a min me parece moi interesante, di: non recoñezo a persoa algunha ningún tipo de atribución nin dereitos para reclamar ao centro hospitalario nin ao persoal sanitario indemnización algunha, nin para formular ningún tipo de denuncia por cumprir a miña vontade expresada neste documento. Porque tamén hai moitos médicos que teñen medo de que despois as familias se arrepintan, que lle fixen, diante a morte a miña nai, e despois intentan aliviar a súa conciencia responsabilizando o persoal sanitario. Entonces, desta forma tamén cubres e o persoal sanitario pois se sentirá máis respaldado. Bueno, o que ven despois tampouco se cubre, porque se cubre diante do funcionario. E despois ven a burocracia. Este papel non temos para todos, verdad? De solicitar a inscripción. Penso que sí que temos, sí. Queredes este papel tamén? Este sí que vos lo dá nos Sergas, pero bueno, este é pura burocracia. Isto xa de tipo aí debe de haber tamén. Me parece que hai algún ali tamén, non? Sí. Explica o que é despois. Sí, despois lo partimos. No, porque se o teñen diante como é como lo explica, ¿no? Bueno,
Isto é a solicitude de inscripción para este rexistro galego. Se ti tes feito o documento anterior, xe é válido. O tes asinado, o tes guardado, vas con el por aí, é válido. Pero claro, mellor é que estea xa no noso historial dentro do Sergas, e para que estea no noso historial dentro do Sergas debemos registralo. É dicir, é como ir a un notario, que é o funcionario que fai esta función, que fai este traballo, pois isto hai que repetir os datos persoais. Aí, non sei se vedes, datos da persoa solicitante. Pero me parece que hai na outra carpeta, Nati. Sí que hai aí. Bueno, pois aquí hai que repetir os datos do solicitante neste primeiro apartado, vedes, datos da persoa solicitante. Isto no segundo apartado que di na súa representación, iso non o cubrimos, porque é para a xente que está incapacitada legalmente e ten un representante. Vale. Despois, o outro apartado que efectos de notificación, que aparece aquí, marcades o que vos conveña, notifíquese, hai que marcar a quen te van a notificar, normalmente vas a pedir que sexa a ti, non a un amigo ou un familiar, non? E entonces tes que poñer a persoa ou entidade solicitante, porque a persoa ou entidade representante, eso, como vos dixen, é para a xente que ten un representante legal. O solicitante eres ti, vale? Elección de medio de notificación, podedes poñer o que queirades. Se poñedes postal, vos aviso que non vos van a mandar ningunha carta. E outra vez mandaría repetir o do enderezo, pero creo que non fai falta xa repetirlo. E despois, formalización do documento de instruccións previas. Vedes ese apartado aí abaixo? Ou me vou adiantando moito? Non? Está, ves aí, vale. Hai tres tipos de formas de legalizar o noso documento. Un é ante notario, que se pode facer, pero logo isto non nos quita de ter que ir ao rexistro do Sergas. O sea, ti podes ir ao notario, faz a primeira parte ou o documento que ti queiras, redactado, as túas instruccións, pero para registralo, lle pagas ao notario e despois tens que ir ao Sergas tamén a registralo. Vale. Últimamente se fai moi pouco, isto se usaba antes cando era máis complicado. Últimamente está sendo moito máis fácil. Entre tres testemunhas, o mesmo, tes que buscar tres testemunhas e desas tres testemunhas, dúas non poden ser parentes ata segundo grado, que son avós, netos e irmás. Entonces tes que buscar tres testemunhas a parte do representante interlocutor. Non se recomenda tampouco, porque o máis fácil é facer ante o persoal do Rexistro Galego de Instruccións Previas. É o máis sinxelo e ahora mesmo o que se está facendo. Contido do documento de instruccións previas, pois coidados e tratamentos da saúde, que son as miñas instruccións, e se decidín donar parte do meu corpo ou algún órgano ou donante de órganos, poñer unha cruz no de abaixo. Como vedes, é repetir datos que temos antes. Obxecto da solicitude, se temos feita unha anterior, pois será sustitución, a segunda opción. Se a primeira que facemos, inscripción.
E se me arrepentín e quero facer unha totalmente diferente ou non quero facer que conste ningún testamento meu, pois poño revocación do documento. Tamén hai un documento na páxina do Sergas que podemos descargar para revogalo, vale? Para anular. Bueno, pasamos esta folla ten un anexo, que é o anexo continuación do anexo 1, e di documentación que se presenta. Vale. O anexo 2 non o vamos presentar porque é o modelo que se fai ante testemunhas. Entonces presentamos o anexo 3 no caso de nomear representante interlocutor. Vos acordades do representante interlocutor, non? Que vos dixen que era unha figura ben importante. E o documento de instruccións previas, porque o outro xa é para as persoas que teñen un representante legal. En comprobación de datos, nunca, vedes que di comprobación de datos, se deixas que se consulten os teus datos, non vos o poñer, o sea, non poñades unha cruz aí nunca, porque senón che van devolver o documento e me di, mira que non podo comprobar se cal é o teu DNI, ni se eres do Sergas ou non, vale? Este, digamos que é unha trampa en si mesma, porque se pos eso, pois o documento xa non é vale. Vale, o anexo 2 non o temos porque xa vos digo que é para cubrir ante testemunhas. O seguinte, que é o anexo 3, que é este, o tedes tamén, sí. O anexo 3 é para cubrir os representantes interlocutores. Hai que repetir os datos que tiñamos nas instruccións. Unha novidade, aquí, como non foi falta que vayan cando nos vayamos a registrar o noso documento, poñemos os datos, o DNI e a sinatura. E aquí sí que debe asinar, a non ser que vaya con vos, vale? Pero o representante interlocutor debe asinar e debedes levar a fotocopia do carné desa persoa. Pero non ten que ir ao rexistro. Se queredes levalo, ben, pero non ten por que ir o representante interlocutor. Normalmente é unha cousa íntima entre ti e o rexistrador. A persoa, o representante interlocutor e o sustituto. E o demais non xa está, non ten máis rollo. Vale? Algúna pregunta desto dos papéis? Logo, se tedes preguntas, isto podedes decirnos que saco a chuleta e miramos os problemas que poidades ter, vale? Porque isto é burocracia, nada máis. A inscripción nos Sergas sirve para todo o Estado? Sí. Aquí imos agora con eso xa. Como se outorga, como se rexistra, como se recolle? Pois diante dun funcionario habilitado do Sergas. Temos as outras dúas opcións, pero xa vos decimos que non vos las recomendamos porque o do notario ten un custo e o das testemunhas buscar a 3 persoas e andalles explicando a túa vida e que vexan o teu documento, pois é un pouco liosillo. Vale. Unha vez que, bueno, me parece que despois, onde se registran este documento? Pois antes só se registraba no arquitecto Marcide, non sei se algún fuste xa levar algunha. Ali había unha persona que non era a máis colaboradora desde logo do mundo, nin facilitadora deste asunto, parecía que que o daba un pouco para atrás. Entonces, desde hai un ano meteron bastante máis xente, habilitaron, que se di, habilitar é que te podes registrar, que foi de notario, non? Entonces aí cambiou a cousa, desde hai algún tempo, porque se pode registrar no centro de saúde de Fene, vedes que está aquí. Estes datos están todos na páxina esa que vos digo do Rexistro Galego de Instruccións Previas, podedes mirar. Entonces, se pode ir a Fene, o que pasa que agora a de Fene a nomearon jefa e vai... Son traballadoras sociais, quero que non o Sí, dixete. son traballadoras sociais. As que rehabilitaron. Hagas o médico do Sergas, do Marcide. O que pasa que a que estaba en Fene, pois agora se foi para o Marcide porque a nomearon xefa coordinadora ou algo así, do traballo social, e ten un despacho ali no Marcide
e vai algún día a Fene a registrar mentres non lle manden outra persoa habilitada. Vale, pero esta persoa lle facía calquera, aínda que non foras do seu centro de saúde. Lle pedías cita, ibas falar con ela e ela cho registraba. Bueno, en Ferrol temos o Marcide, que é onde lle corresponde, según por zonas, non sei se a xente do Ortigueiro ou de por aí ten que ir ao Marcide. Pero bueno, ahora vos digo outras persoas que si vos recollen o testamento e vos lo registran sen necesidade de pasar por aí, que é o máis lioso. No Centro de Saúde de Caranza tamén a traballadora social, Belén, tamén está habilitada. Desde hai un ano, ahora mismo, fai un ano que a habilitaron. Despois, na Plaza de España, hai dúas persoas habilitadas, Susana e Esperanza. O ano pasado ainda había bastante confusión porque lles deron a habilitación, pero a formación dos Sergas, a formación que lles daba os Sergas era moi escasa, e entonces aquí teño a Ana, que me vai dar a razón, verdad, Ana? De que te podían bloquear un pouco porque non estaban, xa digo, seguramente porque a obrigación que tiñan de formalas, os cursos de formación eran unha cousa así, e pa diante, e era que se buscaran a vida. Despois, para o rural, no centro de Serantes, a traballadora social, Marta, tamén, vale? Despois, na comarca, temos Narón, esta é estupenda, Belén, esta tamén, aínda que non sexas, por exemplo, se te toca alguén que te parece que te vai dar a lata, lle pides cita a ela e ela cho rexistra sen problema, super traballadora, esta muller de Narón. E logo na comarca temos Pontedeume, que Pontedeume e Fene foron as primeiras despois do Marcide que tuveron habilitación, e esta de Pontedeume tamén yo recollía a calquera, yo pedías e cho recollía. Sei que algunhas, por exemplo, a de Narón e a de Pontedeume, sei que van ás casas, incluso a facelas, e a xente non se pode mover. O sea que, desde hai uns anos a esta parte, a situación cambiou moito e elas vos van dar unha información en xeral, non todas, hai, según quen, pero en xeral dan información bastante axeitada e algunhas incluso ofrecen varios modelos e che di, vai a casa, penso e volve, dalle unha volta, non é o primeiro impulso, non é ir, bueno, a ver, quero asinar e xa está, non, é pensar o que queremos, reflexionar e agora mesmo neste sentido pois hai bastantes traballadoras sociais que sí que o fan. Bueno, isto eu non o sei facer, pero se pode tramitar en liña no caso de ter certificado electrónico e autofirma. Hai xente que o fixo, normalmente xente que está traballando, que ten empresas e que ten compañeiros, porque hai que presentar testemunhas tamén que teñan o mesmo autofirma tamén. Vale? Hai que presentar testemunhas, entón ten que ser xente que estea ao mellor nunha empresa, estás traballando e os teus compañeiros pois xa te fan de testemunhas. Bueno, que é importante cando imos registralo? Non debemos levar cuberta a data, isto xa o remarcamos antes, cúbrese diante do funcionario, non debemos levar asinados, vale? Faise diante, poñemos funcionaria porque hagas no Marcide, aquí na comarca, pois van a ser estas traballadoras sociais. Levar fotocopia do DNI dos representantes interlocutores. Antes tamén pedían da persoa outorgante, pero últimamente non a piden. E despois, os representantes interlocutores sí que xa a levan asinada, o anexo 3, vale? Esa sí que a levan asinada xa, se os nomeades sí que a levan asinada. Bueno, isto son as claves, que se vos encontrades unha persoa cumplidora e maja e tal, vos vai a facilitar todo isto, vos vai a explicar e non vai haber problema. Unha vez registrado, que fai esta labor, que ten que meter no ordenador e lle leva unha pila de tempo, unha vez registrado aparece neste registro, pero leva meses para aparecer, meses. Non un mes nin...
Leva meses, hai unha persoa responsable en Santiago do Rexistro Galego de Instruccións Previas que según ela non dá feito a meter todos estes documentos e a comprobar os datos e tarda meses en aparecer. Ahora, xa vos digo, unha vez que o tes asinado e que xa te meteron ali, ti te podes relaxar porque tes ese documento e xa ten validez legal. Bueno, ao cabo dun tempo aparece no noso historial médico e aparece en toda España. En toda España. De momento decían que a ver se aparecía tamén por Europa, pero non. E non sei se hai alguén que non sexa dos Sergas aquí, non vos preguntei. Hai alguén? Non, somos todos dos Sergas. Ao cabo dun tempo aparece no Sergas móvil tamén. E xa vos digo que se alguén vos pregunta e é dunha aseguradora privada, ten que andar con ese documento. Pide vez o mismo na zona que lle corresponda, é dicir, se vive na zona da Plaza de España, pois vai á Plaza de España e pide vez coa traballadora social para que lle den cita para facer o testamento vital, sexa de Monface, de Isfas ou do que sexa, e lle dan. Ahora, ela ten que ter unha copia dese documento, esa persoa, e andar con ela cando vai ao médico, vale? Ou cando ingreses no hospital. Se recomenda falalo con o noso médico e co persoal sanitario, a traballadora social do noso centro en xeral, a non ser que sexa de outro, xa se vai enterar tamén e pode ser modificado ou revogado. Eso tamén estaba, xa o comentamos antes ao falar do documento. O noso médico, se lle damos autorización, ten unha pestañiña ali, así, ademais na zona esquerda do noso historial, donde lle dir, mira, fixen o testamento vital, estás ao tanto, porque eu, por exemplo, lle dixen, mira, eu que en determinadas situacións pois vou solicitar eutanasia, o tes en conta e mira, porque igual pois me tes que facer de médico responsable ou isto, pero o comentario que temos feito, que queremos, que se non queremos, pois eso, que nos reanimen en según que circunstancias. Bueno, como se comproba no Sergas móvil? Puxemos aquí os pasitos por si queredes sabelo, pero xa vos digo que tes que esperar meses a que apareza. Vale, meses. Primeiro vas a Sergas móvil e entras en eSaúde. Vale. Despois de entrar en esa... bueno, hai que ter chave ou isto, non? Vale. Sí. Non é só o ter o das citas. Chave ou clave ou o que sexa, non? Chave, outra cosa. chave 365 ou DNI electrónico ou eso, o certificado digital. Claro, eso tamén. Despois de saúde, entras en o teu espazo de saúde. E dentro do teu espacio, anterior, entras na miña historia clínica e ao final da miña historia clínica, ao final de todo, aparece o documento de instruccións previas. Vedes? Ao final de todo aparecería. Vale. Bueno, e para terminar, poñervos esta imaxe máis relaxante, aparte das preguntas que queirades facernos se sabemos contestar, que o termo pasamento, que na nosa lingua, e que a mí me parece un termo bonito, que además decimos testamento vital, pero é un eufemismo, porque o rexistro de instruccións previas, falta aí algo, non? Se supón que queremos enfrontarnos a ese momento do final da nosa vida, pero logo hasta en estes documentos nos falta un vocabulario. En cambio, esta palabra galega que se usa, e se usaba antes sobre todo, e que é tan bonita o pasamento, non sei, que se usaba máis do que se usa, verdad? E ao lado desta palabra nosa, o pasamento, vos puxen esta imaxe desta tumba da Magna Grecia, da cultura grega, unha tumba, que eu vin aí e que a vi, que non só nunha imaxe, quero decir que estuven aí en Festum, e que recolle este paso a outra vida como pasando do aire ao mar. É un rapaz novo,
outros van pasar ao ceo, outros á terra, cada un a donde queira, pero que pasar hai que pasar en algún momento, non? E que se estamos preparados, pois mellor. E bueno, e con esta palabra, pasamento, e con esta imaxe, pois preguntas as que queirades, se sabemos responderas. Bueno, pois eu fago unha pregunta. Por que os Sergas ten entonces ese reparo en darlle visibilidade a todo isto? Pois, non sei, eu imagino que é Intereses económicos ou que? Non creo, Non. non, eu creo que é desinterés político, non vou a decir que sexa hostil, pero, a ver, ti pensa as trabas que se lle pon desde a dereita a todo isto da eutanasia, da lei de eutanasia, todo isto vai meténdose así a trancas, e a Xunta, en xeral, políticamente, non sei que pensas ti, non? E de que o enfermo poda decidir, que iso é un dereito xa recoñecido hai tantos anos, pero que todavía a información, o que lle teñas que contar todo o enfermo, o que o enfermo sexa o que poda decidir, o rexeitar o tratamento, ou decir, ai, non, hasta que cheguei, deixarme, non? Eso todo, a moita xente todavía moi reacia. Seguramente na clase médica. Na clase médica hai moita xente reacia todavía a que ti lle dispoñas. Non quero isto, cales son, que tratamentos como dis? En lugar de forma informar, de forma tranquila, a ver, pois podes facer isto, podes facer o pero home, tal. Non, a veces é impoñer. Non lles apetece. Bueno, Moita xente aí está en contra. Eu creo que agora mesmo nos Sergas, depende do caso, pois tamén, que se fai, non? Se a familia está de acordo e iso, ainda que non haya testamento, si se fai. Decimos sempre unha cousa, os cuidados paliativos, unha cousa é morrer dormido, estar sedado non quere decir que estexas sen sofrimento. Non, claro. Entón, todavía, e logo, para entrar nesa última etapa, en donde ti pasas aos cuidados paliativos, antes hai unha etapa moi larga que en donde xa sabe o médico que non hai remedio, non te explica, mira, quédache 6 meses ou quédache 5 meses, que che parece, como os queres vivir, o normal é falar co paciente e decir, mira, non se atreven, non queren, eso todavía non, a eso non chegamos todavía. Bueno, haberá facultativos que... Non, claro, me poñen este tratamento, salgo para arriba. claro, eso é a cousa, pero penso que hai que explicalo ben, e que hai que... Se a xente decide hasta o final, pois claro, pero hai outra xente que non. Eu teño vivencias de xente que non quiso e se lle poñía igual. Mulleres, non, e tal, vas poñer eso, e agora vamos quitarte xangre, e xa verás, e agora un pouquiño de ferro, e agora unha bolsiña de sangre, agora... Encarnizamento terapéutico. E eso... Hai xente, hai médicos que todavía teñen un desconocimiento moi grande desto, e que non axudan, ou que non coñecen, ou que obxetan. É falta de... Non favorece tampouco a publicitar algo que temos dereito, non? Está legalmente aprobado. Atopamos sempre con dificultades como estas. Que pode ser un dos impedimentos que fala ele. Sí, é certo, sí. A falta de formación e a falta de... por parte de todos, eu fui unha enfermeira, bueno, son enfermeira, xubilada, pero falta de formación total, non hai cursos, non hai desto, agora si a xente, bueno, agora vai empezando a cousa, hai unha xente, verdad? Sí. Bueno, hai xente que está xa interesada, pero hasta agora nada. De feito, hai aquí o que leí aquí antes, que se algunha profesional sanitaria se declarase opositora de conciencia. Eso, moitos. Con eso te podes encontrar.
moito, o sea, cada vez, polo visto, máis. Cada vez máis, porque teñen medo, non sei, aparte de que como estamos volvendo, non? Nos estamos volvendo máis, cada vez xa vemos como está pasando, o que está pasando, entón a xente, pois, de repente, é máis relixiosa e está máis, non sei, volvimos para atrás en moitas cousas e a Iglesia Católica está aí, xa sabedes, aí detrás poñendo sempre trabas e entón, sí, entón a xente ten medo por non complicarse, van falar de mí e tal, e eu tamén, e non debería de ser así, claro que non, pero Yo os quería preguntar, porque me llamó la atención a ver, en los dos casos de demencia, si yo marco el primero, estoy segurísima de que un médico no deja de tener los cuidados. Si marco el segundo, sí puede o no puede. Pero en los casos de demencia, mientras se valgan por sí mismos, vamos, es que no hacen nada. Aunque sepamos que ya nos, la persona, no os hablo del caso de mi madre que sí que tengo cerca, ¿no? Ella no tenía ninguna de estas facultades, vamos, ni usar teléfono, ni la dirección, y ya, bueno, al final la otra tampoco. Yo estoy segura de que un médico... no, porque no lo tenía ya, pues ese es el problema. Ella no lo tenía pedido, ella no tenía hecho testamento y no lo puedes pedir por nadie, o sea, tú por tu madre... Pero entonces, ¿estás seguras de que pidiéndolo, yo digo mi caso, sí, pidiéndolo, me lo van a aceptar con el caso primero? Estamos ¿De sí, demencia moderada? no moderada, pero sí, ya ves a lo que se refiere, es que hay, a ver, esta escala, que es la que utilizan para el Alzheimer, esta escala ya ves que es hay 7 casos, hay otros, el 1, el 2 y el 3... todavía, bueno, todavía ya ves que, sí, ya ves lo que es el 4 y el 5, no pueden vivir solas, no pueden cocinar, no pueden manejar dinero, no pueden, ni el teléfono, ni la de... Con eso te dan un grado 2 de dependencia. Sí, eso seguro. Te dan un grado 2 de sí. dependencia. Con grado 2 de dependencia no te dan ni a todo domicilio. Entonces, ¿cómo? ¿Tú te crees que los médicos se van a implicar en estas historias de...? Pues para eso estamos, en ello estamos, para eso, claro, para eso facemos as instruccións. E para eso está o representante interlocutor tamén, para que exixa que se cumplan, claro. Porque isto é legal. A ver, claro. Ti podes exixir que si perdes a cabeza o teu representante, interlocutor exixa pois que non te metan sangre, sí. non te alimenten artificialmente. Sí, bueno, pero acá es muy extremo. Que va a existir y demás, eso se entiende perfectamente. Pero aquí, por ejemplo, ponéis antibióticos. Ponemos antibióticos en el caso de que tú estés... A ver, todo esto en el caso que ya no hay nada que hacer. O sea, no estamos hablando de que tú tienes un accidente o te da un infarto, tú vas al hospital y te hacen de todo. O sea, nadie está hablando estamos hablando en casos de que yo no quiero llegar a estos casos, yo me hago las instrucciones previas, yo no quiero que en este caso de esta demencia, en el grado 4, 5, desde el 4 al 6, yo quiero que me ayuden a morir. Yo, para eso, tengo un representante firmado. En ese momento, a lo mejor, yo estoy encantada, estoy riéndome, estoy bien, pero yo tengo un señor que está, o una señora, o quien yo haya nombrado, que dice, no, pero cuando ya estaba bien, cuando yo era consciente y cognitivamente estaba todavía bien, esta señora no quería llegar a estar así. Por eso lo hacemos, por eso no queremos que alguien esté hablando por nosotros cuando nosotros no podamos, cuando estemos en estos grados. Y para eso, por ejemplo, hay organizaciones como la DMD que denuncian, o sea, que tú hablas con ellos. Hombre, claro que lo aplican. Claro. Es difícil, hay que pelearlo, por eso estamos, o sea, porque esto está en la ley, o sea, esto todo dentro de la ley, esto todo, hay una ley que está aprobada, ahora la tienen que cumplir y para eso hay organizaciones, pues como la DMD, que está ahí metida para, tú hablas con ellos y ellos tienen abogados y tienen tal, y hablan con el médico y luego, a ver, luego hay que pasar
Lo de la eutanasia, bueno, es que no hablamos del tema, porque ya no Porque era no ya, entraba. no entraba hoy el tema, pero porque no es así tampoco, claro, hay que pasar una serie de requisitos miles, es muy garantista la ley, entonces de llegar a ese extremo, ¿no? de tal, pues claro, hay que demostrar con un médico, tu médico personal, tu médico consultor, luego la comisión de garantías, comisión o comité de garantías, o sea, llegar hasta el otro, pero bueno, hay gente que va a pelearlo por ti cuando estés en este grado. Sí, pero nestes casos de unha persoa, bueno, que seguramente todos vivimos a esta edad, alguén que está inconsciente e que se empeñan en alimentarlo artificialmente, Eso es lo que hacerle unha decimos. transfusión, eso é inhumano incluso, me parece a mí. E eu me fago unha pregunta, se tes esa enfermedad de unha demencia ou unha Alzheimer, non che funciona a cabeza, pero se o resto dos órganos estás estupenda, non aplican o testamento vital, faltándoche a cabeza. Faltándoche a cabeza é o principal, por eso están as claro. enfermedades Sí, neurodegenerativas, sí. non é Sí, só sí. físico. A ver, Claro. non sei se vos acordades do suicidio de San Pedro, que marcou un antes e un despois no que é a historia da eutanasia en España. A nosa asociación, conmemorando o día que conseguiu poñer fin á súa vida, suicidarse tan dramáticamente, o día 12 de xaneiro reivindicamos que se nomee o día da morte digna en Galicia, que eso non debe pasarlle a ninguén. E se pasamos con algún familiar estas situacións, sabemos o duro que é, e moitos nos fixemos desta asociación ou tomamos, bueno, esta decisión de difundir o testamento vital, é precisamente porque non queremos vernos como vimos a alguén cercano a nós, aínda que estuvera inconsciente, pero vías que estaba sufrindo, e eso de ver unha persona inconsciente que lle metan o tubo e alimenten, bueno, eso me parece que non é unha morte digna, non é un final digno. Hai que asumir que vamos a acabar. No momento imagino que moi fastidiado, cada un hai que ver se, claro, hai que ver se ao mellor nos dan tal, pero mentres agora somos nós, ao mellor se perdemos a cabeza xa, como que moita xente di, ti cando queres que deixar de vivir, cando deixe de ser eu, é unha frase que se repite moito. Ti tes unha historia de vida e logo, pois, como tiña unha veciña que iba cunha moneca agarradiña, e que non era ela, non era a señora Encarnación, que vivía, bueno, humildemente, pero con dignidade. Tivo unha vida digna, pero esa morte, e agora podese prolongar e prolongar, porque non é digno. Non era dela andar por muñeca. Claro. Eu creo que non se lle dá o mesmo valor ás enfermedades neurodegenerativas que ás orgánicas, digamos. Sí. O sea, parece como que un Sí. cancro terminal, pues é moito máis claro, evidente, e unha demencia, un Alzheimer, eso como que, bueno, como o resto do corpo funciona, O como a veces, pues claro, entonces, e como xa están en un claro, estado claro, moi sí, avanzado, para mí están están ben. ao mismo nivel. Que decía Pina antes, ¿no? Hay que se ríe. O sea, Sí, Claro. Se das de comer, come, pero sí. daquela maneira, non sabe nin Sí, quen eres, en as últimas fases Non incluso sabe lles nin quen preguntas era. están ben, é o principal. pero hai un sufrimiento. Bueno, pois a mí queda, entón, con todo esto pedimos ver sí, na asistenta social. sí. Mm. Se pide vez e ao pedir vez Dúas di citas para que é, hai porque que te coller. dan tempo doble. E según quen sexa, quen sexa traballadora social, pois é importante que leves os papéis ben clariños ou te voi asesorar moitísimo. Por exemplo, sei que a de Narón dá varias opcións, manda reflexionar a casa, sabes? Pero tampouco coñezo tanto a outras, e sei que a outras pois non se implican tanto neste traballo. Eso, como en todas as profesións, traballadoras sociais, e desde logo podendo evitar ir a o arquitecto Marcide
E tamén se pode, por exemplo, tamén se pode pedir ben na Delegación de Sanidade na Coruña, na Delegación Provincial de Sanidade, e tampouco se recomenda porque tardan meses en darte cita, e, en fin, e despois tampouco te axudan moito, te impoñen o seu documento, e que cando habilitaron a moita xente desta non sabían que se podían admitir outros modelos de testamento que non fora dos Sergas, non o sabían. Houve un problema aí de falta de formación que agora, bueno, con cursos e isto, e contactando con elas, pois vai cambiando, pero a situación o ano pasado foi dura. Ten o seu, digo, dos Sergas, que o de arquitecto Martínez. o modelo que ten o Sergas. O modelo que ten o Sergas é moi light, se queredes levalo, podes levalo, porque van a ofrecer. Ten unha cousa boa, o modelo dos Sergas. É moi en concreto, si te arrepintes sobre todo, e a min gustaríame, non, para min é fundamental, como poñemos máis ben, a min gustaríame isto e outro, e logo, si te arrepintes, me parece que tal. Pero ten unha cousa interesante, ten un espazo sen cubrir onde ti podes escribir, e aí mesmo podes coller e copiar outro documento, sabes? Entonces, ten amaño, pero bueno, houve tamén unha ocasión en que unha traballadora social esa zona de liñas atachaba e decía que non se podía escribir. Ou que non podías, ou que non quería representantes. Que non quería representantes. Porque es que teñen que escribir máis ali os datos. Se tiñas un fillo xa era teu fillo, e non é así. Non é así, é a persoa que ti decidas. Non ten por que ser o teu fillo nin o teu marido. Non, pois ao mellor colles unha curmá que te levas moi ben con ela e te entendes, sabes? E tedes empatía en ese tema, tedes un mesmo pensamento, e non ten por que ser, porque a veces en estes temas pois hai diverxencias, por moito que queiras. Na familia, claro, hombre, uns pensan dunha maneira, ela, por exemplo, había unha traballadora que decía, non, todo o mundo ten familia, ten alguén que vai falar por ela. Non é así. Non é así. A mellor o que vai falar é o que non queres que fale, claro. Sí, por eso que sí, que... E se tedes problemas para cubrilo ou con algún tal, pois chamarnos. Se non tedes os nosos teléfonos, mirades na página de DM de Galicia e hai un teléfono, e en ese teléfono xa nos derivan a nosotros, vale? Para calquer problemilla que teñades. E podedes levar a revista, se queres perdona, di. Son as dúas apuntes que quería decir, unha que este documento, pues, que no que está na vosa página. Sí, está, e ven no interior da revista tamén, sí. E outra cousa, tardan un ano en registrar, están tardando ahora un ano, non son meses, sino sí. Están tardando un montón, sí. Ten moito traballo, polo visto, esa muller. A efectos de tal, vale por terça. Non, xa vale, o que pasa que, sí. Vale, sí que vale. Unha vez que ti o tes asinado... Non aparece, pero vale, porque xa o tes. O mismo que teñas nun caixón na casa, se alguén... Ela di que non, o mellor se sabe que non. Como? Claro, tes crítico papel, igual que os da privada. E que vale o papel? Como? Pero se ti vas co papel, non valería, pensas que non? Diste que non? Ti vas co papel que fixeches o rexistro. Mira, eu xa teño isto... Pero non está rexistrado, claro, ela di, ti o levas ao traballador, a traballadora que fai é levala ao rexistro a Santiago, o sea, mandalo a... E claro, se non está registrado non vale. Ata que aparece. Claro. Pero ti, se vas co documento, tes un ingreso hospitalario e vas co documento... Non, o que pasa que ás veces... Pero si legalmente non está registrado... Sí, eu creo que sí. Tú non vas na tua vida diaria... Pois os da privada é o que teñen que facer. Os das aseguradoras privadas teñen que hablar. Como? Da pública? Sí, no, claro, é que funciona mal o rexistro galego. Estou dicindo, quero dicir, se alguén ten interés que saiba, desde que se registra, ata que aparece no teu historial médico nos Sergas, está tardando un ano máis ou menos. Os da privada tamén teñen que registrar igual. Outra cousa, entón a mellor hasta que non está registrado non é legal.
Sí, sí, que é legal, sí? Sí, sí, sí. Unha vez que o tes asinado é legal. Outra cousa é que ti consigas darlle difusión. Outra cousa é que mira, os do... documento que pasou por un rexistro, ti cando... Pero si non pero o problema é que o rexistro tarda un ano. No, entra. Vale. Entregas un documento en rexistro de aí da Xunta, entregas ese documento e o cuñas. Sí. A partir dese momento Vale. Sí, é que tamén te vale metelo en calquera rexistro, pero se metes aí na oficina da Xunta vai andar dando tumbos por toda Galicia e sabe Dios cando chega ao rexistro galego, aínda así está tardando tantísimo que non sei. O problema é o que tardan en gestionarlo, quero dicir, ten razón esta señora Xerpa, que o registro si está registrado e registrado. O que pasa é que iso ten que ser tratado no SERVES e hasta que aparece no teu historial médico personal, é como se non existira ese testamento vital. Eso que está pasando. Sí, antes era o momento, prácticamente. Cando fixemos nós, ao mes seguinte xa estaba. Eu xa o vira no... Sí, pero en ese tempo, se hai problemas, pois hai que andar con el e poñerse moi pesadito. Decir que o tes, si andar con el. Igual que os da privada, das aseguradoras privadas. Que teñen que andar con el, porque tampouco teñen historial nunca nos Sergas. Bueno, Non sei. listo. Bueno, pues nada. Hala, ata outra. Muchas gracias. De nada.